Bueno, estás todo, sí. Bueno, pues vamos a comenzar logo esta rolda de prensa. Bos días a todos e a todas. Oye, muchísimas gracias, como sempre, por estar aquí cubrindo os acordos de hoxe. Por suposto, como sempre, logo a vosa inteira disposición para calquera cousa que precisedes preguntar ou que iramos aclarar. Bueno, como neste caso martes, un día de cambio por unha asistencia previa onte a outra actuación, pois temos xunta de goberno, e no xunta de goberno, como teredes no resumen, pois adoptamos 11 acordos. Xunta ordinaria, 11 acordos nos que activamos 326.000 euros de investimentos directos, tanto para os concellos. Neste caso hai dúas actuacións. Concellos, fundamentalmente, o que sempre hai nunha xunta de goberno da Diputación, pero tamén, neste caso, accións culturais estratégicas, como é o plan de publicacións. Como decía, destes 326.000 euros en apoio directo e constante aos concellos, temos 226.000 euros, máis de 226.000 euros. E nun impulso decidido á cultura, que é o coñecemento e a creación de editorial en Ourense, a través do plan anual de publicacións, pois hoxe aprobamos as bases da súa convocatoria nas dúas modalidades, as que me referirei por 100.000 euros. Empezo por isto, porque xustamente con a declaración de que a cultura non é un gasto, moito menos un dispendio, a cultura é identidade, a cultura é cohesión social e a cultura é futuro da provincia. Por iso, dende a Diputación seguimos facendo esta aposta por a cultura. Creo que estamos garantindo, por lo menos, que o tecido cultural se manteña, porque hai quen non se ocupa dile, e nós temos que, na parte que nos corresponde, efectivamente, pois ocuparnos da cultura, fomentar e apoiar o talento local, a investigación, a creación artística, todo elo para que cheguen á cidadanía. Deste xeito, como decíamos, aprobamos o plan anual de publicacións para este exercicio 2026, cun orzamento de 100.000 euros, destinados a fortalecer ese compromiso coa edición pública, a memoria colectiva e a difusión cultural. Damos luz verde ás bases de convocatoria do concurso para seleccionar as obras que serán editadas ou coeditadas por a institución provincial este ano. Entendemos que falamos dunha ferramenta clave para apoiar autores, autoras, traballos de investigación e proxectos editorial que sean de interés para a nosa provincia. Como decía, este plan de publicacións divídese en dúas accións, que son, por un lado, a edición directa, con 47.398 euros, para proxectos, para edición de proxectos xa definidos, como logo tamén aclararei, por a Diputación, é dicir, proxectos seleccionados conforme as bases correspondientes e cos criterios do Consello de Publicacións. E logo hai unha concurrencia competitiva, no que decíamos, en donde, pois, está aberto a propostas externas e mediante concursos se seleccionan aquelas que sean de maior interese, por lo tanto, poden obtener o apoio para a súa publicación. Nas obras de edición directa, que son xa proxectos estratégicos e consolidados por a Diputación, bueno, pois están clásicos, non? Por exemplo, unha reedición da Vía da Prata, en castelán, neste caso, de Paseniño pola Vía da Prata, a 3 números da revista Raigame, o Anuario da Gaita, este ano o Fascímil de Lamas Carvajal, investigación rural, pois estudios sobre a aldea de Osmo en Cenge, ou Talento Mozo, como é a edición do 21 Premio Pura e Dora Vázquez. Isto por unha parte, por as que van directamente por a Diputación, pero logo ábrense esa liña de concurrencia competitiva mediante concurso, que a súa vez se divide en dúas seccións, ben de interés cultural específicos, foco que fai o seu foco no patrimonio artístico, arquitectónico, etnolóxico e arqueolóxico, e a liña xeral que está aberta a estudios históricos, científicos, obras literarias ou musicais de autores ou ensais e a divulgación do noso patrimonio cultural. Bueno,
Tamén este plan ten unha certa flexibilidade, de maneira que hai comunicación entre as dúas liñas, de maneira que, por exemplo, si sobrara diñeiro ou non se gastara todo o diñeiro da liña da Deputación, pasaría automáticamente a outra liña, a liña de concurrencia competitiva, co cual, evidentemente, non se perde nada e se aposta claramente por esa apertura, por esa transparencia e por esa concurrencia competitiva. Publicaremos nos vindeiros días as bases deste concurso. E, por último, pois a tradicional apartado de cooperación institucional, que neste caso además ten dous bloques perfectamente definidos, non? Por unha parte está o bloque de infraestructuras e servicios básicos, onde hai varias axudas, neste caso subvencións, sobre todo en materia de abastecemento e saneamento. O obxectivo non pode ser outro que o rural teña servicios dignos e de calidade, con independencia do lugar onde viva, a nivelación de servicios. Neste caso, pois eso, mobilizamos máis de 120.000 euros que están destinados a actuacións de saneamento, abastecemento, mellora das condicións de habitabilidade en distintos núcleos da provincia. Así, a título de exemplo, e teñen o dato concreto na nota que se lles pasa, pois Beade recibe 30.000 euros para obras de saneamento, Cortegada 40.000 euros para reparación de saneamento tamén en Loredo, Xinzo de Limia 55.000 para saneamento e abastecemento na Navidade en Madrid, para Dosil. E logo tamén hai, e remato, un apartado de axudas que ten como, tamén para concellos, pero neste caso como obxectivo o bloque de deportes e mellora urbana, non? Neste apartado, precisamente, pois destacan as subvencións concedidas ao Concello do Barco de Valdeorras de máis de 55.000 euros para melloras nas instalacións deportivas de Calabagueiros, e tamén en Arnoia, que ten 3 actuacións que suman 31.000 euros, e que son o reacondicionamento do peche do campo de fútbol, a instalación dunha bomba de rego e novo marcador electrónico para o pabellón. En definitiva, como acabamos de ver, pois activamos, como decíamos, máis de 326.000 euros, máis de 325.000 euros, investimentos directos para os concellos e nesta liña de asociacións culturais estratégicas. Entendemos que esta é a maneira de actuar, de gobernar desde a Diputación, é dicir, un traballo constante. Cada luns ou martes, neste caso, vimos a dar conta destes acordos, os concellos van tendo o seu apoio, ese apoio que é un apoio histórico, un apoio que neste mandato ten triplicado os recursos que teñen os concellos, como teño xa incidido, que pasou de menos de 30 millóns de euros, 27 millóns de euros do anterior plan de obras e servicio, os preto de 90 que levan ahora mismo, e que incrementaremos, creo que sustancialmente, na seguinte modificación, co cual remataremos, creo que sin ninguna dúbida, o mandato con máis de 100 millóns de euros transferidos aos concellos, cifra histórica desde logo nesta casa, nesta institución, e por lo tanto os concellos a nosa prioridade, as políticas útiles para a veciñanza, obviamente en onde se materializan as mesmas. O obxectivo non é outra cousa que a provincia avance, a provincia este máis cohesionada, máis viva, e teña máis oportunidades. Este é o obxectivo que cada luns materializamos en acordo da Xunta de Goberno e que logo expoñemos con total transparencia ante a opinión pública por vía ca prensa, que realmente ese conductor obviamente pois perfecto para trasladar o que son os acordos dunha institución, o que é a política dunha institución, e por suposto, con el remato, además de agradecerlle a presencia aquí, pois quedando a súa disposición para calquera pregunta, cuestión, ben da aclaración respecto da Xunta de Goberno ou ben de calquera outra cuestión que gusten comentar. Moitísimas gracias. Turno de preguntas. Hola, presidente, bo día. Bo día. Quería comenzar quizáis polo máis obvio. Levamos xa preto de 21 días case consecutivos chovendo. Entendo que a Deputación, na parte que lle toca, está facendo seguimento, ver un pouco pois cal é a fotografía neste momento. Pois moi ben, moitísimas gracias. Efectivamente, estamos moi preocupados e sobre todo ocupados, non? Na situación de temporal que levamos vivindo xa durante varias semanas, e que, bueno, ainda non ten fecha de caducidade, parece, ou a van adiando. Indicar que ao respecto que a Diputación está facendo
intentamos que cumplir os nosos deberes, e así entre o 2 e o 8 de febreiro pois foron atendidas ao redor de 400 incidencias, das que algunhas foron chamadas directas, concretamente 52, e outras pois chamadas movilizacións do 112, avisos de concellos, detección de problemas por as propias brigadas, evidentemente que están no territorio, ou mesmo chamadas de particulares. Bueno, evidentemente é un aumento importante, son máis de 100 incidencias respecto da semana anterior, porque, bueno, houve unhas choivas fortes e intensas e, como digo dito, encima ahora chove sobre mollado, é dicir, estamos falando xa sobre chuvia que se acumula a outra e, por tanto, fai que os danos cada vez sean máis importantes, non? Actuamos, como sempre, na nosa rede provincial, que, como saben, está conformada por 1.850 kilómetros, e houve que cortar, pois, bueno, tramos de estradas por inundacións en Verín, en Oimbra, en Vilar de Santos, en Rarí de Veiga, Muiños, Calvos de Randín, Vilar de Vario, Ribadavia e Arnoia. Tamén unha intervención especial na estrada OU 0504 entre Casilla e Barra de Miño, por un derrubamento no firme que modificou a circulación, o incidiu na circulación, e outras incidencias similares. Tamén non debemos olvidar, porque parece que é a tormenta perfecta, evidentemente, nunca mellor dito, que ademais da chuvia e do vento houve neve outra vez o fin de semana, e por lo tanto tamén houve que activar a fondo outra vez cas máquinas de quitaneves. Concretamente actuaron na comarca de Tribes e Manzaneda, Viana e zonas altas de Xinzo de Limia. Bueno, pois isto é fundamental o que ocurriu. Eu quero resaltar que as brigadas, o dispositivo das brigadas de vías e obras está movilizadas 60 persoas por toda a provincia, 16 brigadas distribuídas en puntos como Carballiño, Celanova, Ourense, Allerín, Maceda, Tribes, etc. Bueno, cubren toda a provincia. E a maiores, 6 vixiantes e 3 encargados visitan as diferentes zonas e avisan de posibles incidencias que non estén recollidas no 112, que xa non moviliza directamente, ou por os propios concellos e particulares. E, ademais, temos 6 equipos máis de retén para atender as emerxencias, con 3 operarios cada un para facer frente ás incidencias en que en calquera momento do día ou da semana se poden producir. Así que creo que este é un poquinho a fotografía das incidencias e a fotografía a resposta que llevamos desde a Diputación. Moitas gracias, que máis? Bueno, dalle, Álvaro. Nada, dalle. Tamén quería preguntarlle, estamos nestes momentos empezando a coñecer pois as nova lei de bases de réxime local, no que a Deputación terá un papel distinto, gaña un pouco de peso respecto ás distintas comarcas. Como vai a traballar niso a Deputación de Ourense e como se está preparando? Pois moitísimas gracias. Efectivamente, temos coñecemento deste anteproxecto de lei, que todavía non é o seu anteproxecto. Evidentemente, temos coñecemento, estamos traballando dentro do eido político e, por suposto, dentro do eido administrativo, porque, bueno, efectivamente, é unha aposta clara por as diputacións. É unha aposta clara por a simplificación ou a regulación perfecta das súas competencias e ademais salen potenciadas, non? E todavía salen máis potenciadas porque se establece esa labor de cooperación, ou se fortalece, mellor dito, esa labor de cooperación que teñen que ter as diputacións cos concellos e, sobre todo, cos concellos de menos de 20.000 habitantes, que aquí son todos menos a capital. Por lo tanto, se en algún sitio ten sentido que as diputacións exerzan esta competencia, é en Ourense, onde 91 dos 92 concellos son de menos de 21.000 habitantes. Esta lei ten obxectivos como modernizar a burocracia e tamén digitalizar o funcionamento da administración. Fortalece, como digo, o papel das diputacións que adquieren unha maior competencia, sobre todo unha competencia máis simplificada, apóstase pola provincia, manteñen entidades locais menores,
elimínanse algunhas figuras que realmente non chegaron a coallar, como as comarcas, as parroquias, non cumpliron os obxectivos que nese momento se dan. Creo que todo o mundo ten claro que hoxe é difícil ter unha estrutura o mellor comarcal que non funcione, sin embargo, clarísimamente a Diputación sí que se funcionaron, e se lle damos ese proceso de actualización, é unha institución bicentenaria, pois lle damos ese proceso de adaptación aos tempos, obviamente creo que ten moitísimo sentido. Eu creo que a división provincial e a organización provincial pois é importante, non? Importantes, puntos importantes. Clarificamos as competencias. É moi importante, porque neste mundo onde todos somos competencias en todos, eu creo que o máis importante é saber o que temos que facer cada un delas, non? E por outra parte tamén unificamos un pouco o funcionamento tratase de unificar un pouco o funcionamento das diputacións, porque, por exemplo, a nosa empresa nos achaca que temos moito coste de persoal. E, bueno, se fai a foto fácil de que se hai moitos porteiros, moitos administrativos, cando realmente o coste fundamental de persoal é derivado de dúas competencias que esta Diputación exerce directamente e que as outras non o exercen, como é vías e obras e como é a recollida de lixo 60 dos 92 ayuntamentos, dos concellos. Evidentemente, iso supón unha cantidad de personal moi importante, porque a prestación do servicio é directo, as demais non o fan, e, por lo tanto, iso supón que o capítulo de personal se incremente. Eu teño dito reiteradamente, eu dou un hachazo brutal ao capítulo de personal, se externalizo vías e obras e se externalizo a recollida de lixo. Paso a metade do capítulo de persoal e, por lo tanto, son unha administración pois do máis eficiente aos ollos dos cidadáns. Non sei se sería así, non sei se o coste sería maior, non sei se a calidad do servicio sería mellor, pero é así. Entón, o que se trata de facer con esta lei é, efectivamente, unificar un pouquiño, porque non pode ser que cada diputación non faga o que queira, pero faga cousas diversas, non? E despois tamén se fomenta algo que ten todo o sentido e que aquí tamén, bueno, pois tamén xa nos fomos adiantando, pero creo que con isto nos dan a razón. E é que se fomenta todavía máis esa asistencia técnica e xurídica con personal propio da Deputación aos pequenos concellos. Nos aquí xa creamos un área de asistencia técnica e xurídica, un área que seguramente vai a verse moi incrementada cando estas funcións se poñan a cabo. É dicir, estamos falando de cuestións moi importantes, e tamén falamos, eu tamén espero que todo isto veña acompañado. Son alcalde e pido, por lo tanto, es un presidente e pido, eu espero que isto veña acompañado, como sempre, como debería vir tamén, por maiores recursos, porque se nos van a impoñer maiores obrigas, que nos parece perfecto, telas teñen que ter maiores recursos as deputacións, efectivamente, para facerlle frente a estas obrigas que, bueno, que a veces que nos estamos encantados de asumilas, participamos sin dúbida ninguna no que é a filosofía política ou a filosofía política administrativa desta reforma. Participaremos activamente na súa mellora, na redacción durante a súa tramitación parlamentaria, pero que tamén pedimos, evidentemente, a conseguinte financiación que debe ter calquera nova lei, que se nos impón obrigas, se nos impón competencias, se nos dá moito maior protagonismo, pero, lóxicamente, tamén necesitamos recursos para elo. Que máis? Miguel. Buenos días. Buenos días. Quería preguntarle por los agricultores y los ganaderos ourensanos que van mañana a manifestarse a Madrid. Y parece que muchos ayuntamientos están poniendo a disposición de los que quieran acudir autobuses. Sí, perfecto. Bueno, vamos a ver. Todo el mundo sabe que temos unha situación de conflicto social, en algún caso, ademais, pois visibilizada pois dunha forma que a nós non nos gusta, porque entendemos que as institucións están por encima de calquera reivindicación, máis alá de que a reivindicación podia ter toda a legitimidade e deba ser atendida, non? Bueno, falamos da ocupación da subdelegación do goberno, que non nos parece pois unha forma adecuada de reivindicar. Dito isto, estamos completamente de acordo no fondo, e a nosa posición política, que algún como partido e como gobernos municipais, vou a diferenciar as dúas actuacións, está perfectamente clara. Así se explicitou no pleno de xaneiro, onde levamos un acordo, unha moción que, salvo no tema de Mercosur, que algún partido votou en contra,
No demais foi aprobada por unanimidade, non? E esa aposta por o mundo rural é unha aposta clarísima. Nós recibimos os gandeiros, eu recibí os gandeiros, escoitei as súas pretensións e chegamos a 3 acordos que se van a plasmar, non? Que eran cousas que podía facer a Diputación e que vai a faguer a Diputación, non? Tema de recollida de plásticos, axudas, unha liña de axudas para a recría de novillas e impulso das políticas de silvopastoreo que axudan desde logo as explotacións gandeiras, pero tamén axudan á prevención de incendios. Por lo tanto, nós fixemos o que corresponde. Cóstame que a Xunta de Galicia tamén nos recibiu, tanto na área de medio rural como na área de medio ambiente, e creo que atendeu as súas peticións. Hai algunhas cuestións que son do Goberno Central, que parece que onde dirixen as súas reivindicacións agora. Obviamente, sí que coñecemos efectivamente esa reivindicación dos gandeiros e esa manifestación que se vai a ter lugar mañá en Madrid, e moitos alcaldes do Partido Popular pois axudaron a que esa manifestación poidan, o sea, que a xente que queira participar, facilitarlle esa participación. Por qué? Porque nos lo pidieron os veciños. Porque estes alcaldes foron os veciños a decirlle, oye, temos este problema, querémonos manifestar, gustaríanos contar ca vosa apoio, por suposto, tamén aí, e axudarlles. Iso é no que estamos, nós non temos outra cuestión, sempre se estuvo claro. A nosa posición é clara de apoio aos gandeiros e aos agricultores na medida das competencias de cada un, e tamén clara, e eu quero aproveitar aquí para deixarlo claro, porque se pretende engañar a veces na posición política do partido. Como partido, o Partido Popular ten unha posición clara. Mercosur, sí, pero Mercosur con totales garantías. É dicir, a segunda palabra, pero non así. É dicir, Mercosur con totales garantías, con cláusulas espello, cláusulas de salvagardas, cláusulas que fagan que a competencia entre os diferentes países sexa unha competencia xusta, real, basada nas mesmas condicións, non evidentemente noutras en diferencias. Porque é moi fácil dicirlle aos agricultores Mercosur non, pero a mellor non é fácil dicirlle á industria que previsiblemente vai vir mellorada a súa competitividade, non é fácil dicirlle ao viño que vai haber reducido os seus aranceles e demais, Mercosur non. Por lo tanto, eu creo que é claro, temos que actuar sobre aqueles sectores que son agricultores e gandeiros que teñen ou que poden verse perxudicados clarísimamente con medidas preventivas e medidas de apoio, pero non creo que podamos caer na situación fácil que cae algún partido decir Mercosur non. Xa digo, espero que ello digan aos beneficiados de Mercosur igual que ello digan aos perxudicados, sin por certo propoñer alternativas, non? E non digamos xa do Goberno Central en donde pois fixo un Mercosur sí, sin ningún tipo de paliativos. Meloni en Italia puxo unhas cláusulas que coinciden en boa medida cas que propugna o Partido Popular. O Goberno Central e os partidos que o apoian non vin que ningún se rasgara as súas vestiduras aprobando un tratado Mercosur, aprobando ese tratado para continuar co seu proceso sin poñer ninguna, cero cláusulas de salvagarda. Por lo tanto, cada un ten que ter claro a posición e o sitio no que está. Nos apoio aos gandeiros clarísimamente, e por eso estamos sempre con eles, lóxicamente nas reivindicacións que son xustas. Sí. O Congreso Local do Partido Popular en Ourense. Pois non se sabe nada do Congreso Local, pero non se preocupe que se sabrá. Estamos traballando neso, e vamos a traballar neso. Está a falta casi un ano e medio. O Congreso anterior fíxose con 2 ou 3 meses de antelación, o sea que tampouco de momento ainda dimos en tempo. Sí, vai nos chegar, creo que sí que nos vai chegar. Moitas gracias. Que máis? Nada máis? Bueno, pues muchísimas gracias por estar, como sempre, este caso martes. Gracias.